aquí. Vale, benvidas a todas e grazas por vir a este acto de Galiza Nova enmarcado na Semana da Patria que celebramos todos os anos dende Galiza Nova e o Bloque Nacionalista Galego de cara ao 25 de xullo, o Día Nacional da nosa nación. Como sempre, Galiza Nova Venega intenta organizar algún acto referente ao feminismo, o papel das mulleres e a loita pola igualdade. Entón, nos quixemos organizar esta palestra con Carme Adán, que é filósofa, ensaísta, exdeputada do Bloque Nacionalista Galego, para reivindicar ese papel das mulleres dentro do nacionalismo galego, dentro da política, que é un espazo polo que as mulleres tiveron que loitar, en ningún momento se lles cedeu. O importante que é que as mulleres estean aí, primeiro, como a metade da poboación que son, e segundo, para poñer en riba da mesa os problemas específicos que teñen as mulleres a diferencia dos compañeiros, porque ao final, se non o facemos nós, sería moi complicado que eles o fixeran por nós nun principio, non? Entón, o Bloque Nacionalista Galego e Galiza Nova, como organizacións que se consideran feministas, pois loitan porque estes sexan espazos igualitarios nos que todas e todos teñamos as mesmas oportunidades de expresar as nosas opinións e de exercer un papel que sexa importante na política do noso país, na política en todos os seus aspectos, na militancia de rúa tamén, e que estes sexan espazos seguros tamén para nós, nos que haxa unha liberdade, unha seguridade para poder expresármonos e para poñer en riba da mesa estes problemas que dixen que nos afectan a nós como mulleres. Entón, dou paso a Carme Adán, que vai realizar unha exposición e logo abriremos un coloquio por se tedes preguntas. Bueno, pois, moitas grazas. Moitas grazas a Galiza Nova por este convite e pola posibilidade de ter este encontro que eu máis ben o pensei como ideas para o debate, en tanto que non son historiadora e non coñezo polo miúdo esa relación, non, entre as mulleres e o nacionalismo, pero sí que traigo aquí varios apuntamentos feitos sobre cousas que me gustaría que pensáramos colectivamente diante de un día da patria, dentro desa semana de actos e fundamentalmente, bueno, pues, sobre todo coas mozas e os mozos, non porque os que non son tan mozos e mozas non se xa estupendo tamén que poñan o seu, digamos, a súa reflexión e o seu coñecemento, sino porque creo que o título incluso tamén nos debería facer reflexionar, non? Porque cando falamos de mulleres como un engadido ao nacionalismo ou como algo mulleres e nacionalismo, mulleres no nacionalismo, e eu creo que temos que botarlle como unha ollada a cal é o marco dende o que nos establecemos tamén as nosas perspectivas como mulleres nacionalistas, como mulleres nacionalistas feministas. E digo isto porque fai pouco leía un libro, non o vou a citar, se non vos importa, que se reivindicaba como unha pequena historia do feminismo galego. E claro, a verdade que quedei moi preocupada e o revisaba estes días para un pouco preparar este encontro, onde empezaba con as tres famosas ondas do feminismo, a primeira das mulleres ilustradas, que pues, aí a Olimpia de Guz, Mary Wollstonecraft, despois as mulleres decimonónicas, as sufraxistas, polo voto, e despois, bueno, xa o marco do século XX, e despois, cara, ao final do libro, introducía a perspectiva dende Galiza e o feminismo galego, pero nos situaba en un marco europeo como se as mulleres galegas ou o feminismo galego fora unha especie de espectadoras en ese marco
¿no? Que, pues mira, qué bien que estuvieran aí as francesas, as inglesas, sois que mulleres estupendas, ¿no? E como lle deron as loitas e a cabeza, e despois, pues, aparecen as mulleres galegas no século XX e de refilón, pues nos introduce un pouco o pensamento de Rosalía de Castro. E isto, a min pareceme que coller un marco, que un marco de explicación do feminismo que se impón, pero que un marco de explicación que para nós pode ser, en certa medida, prestado. Explicativo, pero prestado, porque moitos dos temas fundamentais que vai a desenvolver o feminismo do século XX e de finais do século XIX están en autoras, por exemplo, como Rosalía de Castro, e como todas e todos os que estades aquí seguramente que conocedes de sobra, non? A obra de Pilar García Negro o de Francisco Rodríguez ao respecto, non, do pensamento e do feminismo, en concreto de Rosalía de Castro, por que non está como un marco explicativo do feminismo decimonónico non de Galicia, senón xa por lo menos do Estado español, dende logo, porque ningunha outra pensadora é comparable a ela, pero en pé de igualdade coas pensadoras europeas, moitas delas con moitísima menos obra, como pode ser Mary Wollstonecraft, e non se me entenda como unha crítica a Mary Wollstonecraft, ni moito menos, ¿no? Pero como con menos obra que a que ten Rosalía de Castro, pero en cambio a explicación oficial que despois va a dar conta unha parte importante do feminismo a vai a citar constantemente, mentres que non citará a obra de Rosalía de Castro, a súa perspectiva sobre as mulleres galegas, sobre o traballo das mulleres, sobre a violencia que sofren as mulleres, ou sobre o marco non constitutivo de a nación galega dende esas mulleres galegas. E a min isto me parece moi importante, porque algo que además se repite en moitas ocasións. Eu facía un traballo un pouco de búsqueda, non? Aurora Marco ten contribuído, é dicir, bueno, es que están aí as mulleres, non? Que traballaron e que pensaron e que fixeron país dende as irmandades da fala, non? Pois no seu libro, por exemplo, As Irmandiñas, donde xa na propia Asamblea Nacionalista de Lugo aparece recollido ese principio de igualdade entre homes e mulleres. Oiga, isto estamos entrando no século XX. É dicir, cando en moitas das referencias que se nos fan alleas ao noso marco, bueno, todavía estarían debatindo eso. Pero incluso recentemente en Grial, eu coordino a sección de feminismos desde fai casi 2 anos e o cal, bueno, a verdad que é unha honra e unha forma tamén de darle un pouco a cabeza e intentar ver como podemos, non, desde Galiza repensar o feminismo e esa búsqueda, non, de o traballo das mulleres galegas. E no último Grial, Marga Doval, compañera nosa, nacionalista, no? E do BNG, fai unha reflexión sobre Elena Estévez, que é unha muller, bueno, entendo que interesantísima, que nace a finais do século XIX e que se dedica ao agrarismo, que deu mítines non solamente por toda Galiza, sino que, bueno, chega a defender os intereses dos galegos e das galegas en mítines en Madrid, e que se perderon todas as pegadas dela, que hai que facer unha especie casi, no, de ela fai aquí unha arqueoloxía e di que despois, claro, temos décadas na que non se sabe nada dela ata que morre no 33. Ela é de Vigo, de feito o seu pai foi alcalde de Lavadores, e a última referencia dela é en Teis, Vigo, dona Elena Estévez, esposa do industrial do Ricardo Fernández e filla do que foi alcalde de Lavadores, don Julián Estévez, tamén falecido. O último que sabe dela é como muller de e filla de. E nada de toda a súa historia, imaginadevos, non? A principios do século XX, dando mítines por toda Galiza, dende Lalín, Silleda, Vigo, Ourense, unha muller defendendo, bueno, a necesidade de estar en contra de,
en dos foros, desa necesidade de ter asociacionismo, de ter un movimento agrario forte, con outras mulleres, que ela non iba soa, iba moitas veces con Carmen Álvarez, que outra muller tamén agrarista, pero desaparecidos os seus textos e unha parte importante da súa trayectoria. De feito, a raíz da súa morte, sale en El Pueblo Gallego e chega a decir Indalecio Tizón a respecto dela, facendo unha semblanza, digamos, que era unha lembranza da súa capacidade propagandística precursora do movimento feminista na nosa terra. Isto escrito no 33. Claro, efectivamente aquí hai todo un traballo, non, para as mulleres historiadoras por buscar esas raíces que non solamente son raíces de, bueno, que fixo aquí Carmen Álvarez, Elena Estévez, sino que son ese marco no cal se estaba construindo todo o traballo das mulleres galegas, que non é un traballo de mulleres galegas vencelladas claramente o que despois vamos a coñecer como sindicalismo de clase, o traballo das mulleres agrarias, labregas, obreiras ou as mulleres do mar. Por iso, a primeira pregunta respecto do título é cando nos enfrentamos a este tema, temos nos perspectiva propia cando falamos de feminismo galego, de feminismo nacionalista galego, ou en moitas ocasións se nos quere sobreimpoñer outro marco para entenderlo, para explicarnos o que é o noso facer feminista, comentaba a compañeira, non? Daqueles temas vencellados a nosa realidade como mulleres galegas. E por iso, bueno, a mí me parece que é un tema importantísimo e que en moitas ocasións incluso dentro dos estudios da academia, pero da academia me refiro ás universidades galegas, pois tamén se contribuiu a unha historia dende fundamentalmente unha perspectiva anglosaxona do que é os temas e as problemáticas do feminismo, e esquecemos pois ese traballo máis propio. Aí tamén temos que entender que, bueno, pues todo o franquismo contribuiu a borrar, ¿no?, a eliminar os vestixios, textos e moitas das mulleres, non? E é curioso, non? Porque seguimos co título, si vemos un pouco a nosa historia xa un pouco máis recente, non? Que nos atopamos que en 1977, pues seguro que moitas e moitos de vos o sabedes, non? Pues a UPG ten como secretaria xeral a unha muller, non? Como é Elvira Souto, algo non moi habitual nos partidos, vamos a decir, de esquerdas, en ese momento en Europa, en xeral. Nos anos 70 e 80 vimos surdir en Galiza un feminismo onde unha parte importante ou fundamental reclamábase claramente nacionalista e poñía como un dos temas, ¿no?, a construción da nación galega, e, bueno, con todas as diferencias, enfrentamentos, discusións, pero quero dicir que eso foi fundamental. Nos anos 80, as secretarías da muller dos sindicatos, bueno, nomeadamente, sabedes que é a compañeira Marga Corral, un dos últimos cadernos de ideas impresas teva por título eso, a necesidade de termos un feminismo galego propio, e fai un recorrido fundamentalmente polo sindicalismo de clase e a importancia das loitas das mulleres dentro do sindicalismo. E, bueno, na década dos 90, pues, a primeira muller nacionalista do Parlamento como é Pilar García Negro. Bueno, temos despois pues, o Parlamento do Estado español a compañera Olaya Fernández Dávila e hoxe, bueno, pues, como portavoz nacional a Ana Pontón. É dicir, si collemos, digamos, o que sería a estructura organizada do nacionalismo político, pero tamén do nacionalismo social. A iso temos que engadirlle, bueno, pues as loitas das mulleres en Álvarez, bueno, traía eu, por exemplo, aquí varias, ¿no?, pues nas Encrobas, en Baldaio, que son mulleres labregas que foron tan, bueno, que foron fundamentais. Entón, en moitas ocasións cando se nos di, bueno, que o nacionalismo galego é fundamentalmente masculino, creo que tamén é outra idea
sobreimposta que se nos, ¿no? Como organización política, o BNG introduce, si non me falla a memoria, na Asamblea de Ferrol, o tema das cuotas despois dun debate moi importante dentro da propia organización, como un sistema de visibilización e como, bueno, un compromiso feminista coas mulleres. Creo que aí, bueno, simplemente hai que ver os datos numéricos, quero decir, ¿no? De, bueno, a participación das mulleres en a vida pública, en concellos, nos parlamentos, digamos, no que na vida institucional, pero o mesmo podríamos decir, están aquí as compañeras da CIGA a respecto da participación das mulleres no sindicato, comparable a outros sindicatos. A importancia das mulleres, por exemplo, no sindicato labrego, é dicir, quero decir, hai a figura, ¿no?, fundamental de mulleres, ¿no?, con un debate además importante sobre a relación das mulleres e da terra, é dicir, o sindicalismo labrego, bueno, eu creo que o papel, non, das mulleres tamén cos debates, con institucións, teríamos, bueno, sería para outro capítulo, pero creo que cada un, ¿no?, dos eidos nos que nos estemos movendo, o podemos ver o papel das mariscadoras cando se organizan, das redeiras. Creo que a veces somos un pouco insustos ca nosa propia historia nacionalista cando falamos das mulleres e o nacionalismo como se fóramos un apartado, cando eu creo que realmente o nacionalismo galego, dende as súas orixes, ou incluso dende, se vamos a coller, pues, esa cosa como un pouco fundante de Rosalía de Castro, o que ven facendo é imbrigar ou relacionar ou trenzar, se preferides, os problemas das mulleres no ámbito da construción da nación e dos temas nacionais, porque todos os temas referidos a nosa producción, ¿no?, a todo o que é a nosa base productiva, aí vemos constantemente a presencia das mulleres e as vemos además nos momentos políticos máis significativos, posiblemente mal recollidos na historia, digamos, na historia oficial a que se estudia nos libros de texto, non? E iso fai que, cando somos mozos e mozas, que estudiamos nos institutos, historia de España, antes e agora, e en moi contadas ocasións e dependendo da vontade do profesorado se estudia a historia das cousas que estaban ocurrindo en Galiza e polo tanto tamén das cousas que estaban ocurrindo ás mulleres que eran unhas actoras importantes en ese proceso. Ademais, eu traía unha cita aquí para seguir con ese fío argumental que me parece importante, unha cita de a estudiosa María Xosé Agra, que recollín en esta no pequeno texto que fixen sobre os temas da violencia referido en relación coas aportacións do nacionalismo. Ela, nunha reflexión que fai sobre, bueno, como é o feminismo galego, como é o que óptica utilizamos cando queremos falar do feminismo galego, di, atinse tamén aos temas de discusión. Na cultura galega funcionaba unha serie de tópicos e estereotipos sobre a muller galega forte, o matriarcado, unha maior permisividade sexual ou o patriarcado con igualdade de dereitos, mesmo as ideas de que Galicia era un país feminista, que respondían a unha imaxe distorsionada das relacións homes-mulleres, mitificadora, mistificadora e esencialista. Ponse no punto de mira o sexismo, a misoxinia e o patriarcado. O feminismo galego estará atravesado pola cuestión nacional, que é algo que, bueno, podemos velo en todos os textos, se por exemplo, se vos interesan, o Consello da Cultura Galega ten recollidos, todas as están digitalizados e de libre acceso na rede,
todas as publicacións feministas de toda esta primeira parte tamén o ten a Fundación Galiza Sempre, 22 documentos do nacionalismo galego, do feminismo galego, perdón, son os primeiros temas a debate, e aí van a aparecer todas as cuestións, non, de como o feminismo galego sempre tematiza a cuestión nacional, tendo que enfrontar a relación co nacionalismo e co proxecto emancipatorio. Nese sentido, outro dos temas será a comparación entre a valoración social da lingua galega e a das mulleres. Un tema tamén fundamental, no sentido de que, bueno, as mulleres aparecen como transmisoras, pero en moitas ocasións as mulleres se educou en castelán como unha forma, sabemos, non?, de intentar que tiveran máis posibilidades de acceso a traballos, máis posibilidades de acceso ao fogar. Iso é un tema moi importante, traballado moito, como di aquí a propia Agra, por María Xosé Queizán e Pilar García Negro. A doble ou tripla xornada, a igualdade salarial contra o paro femenino, polo traballo doméstico compartido, polo dereito ao aborto, a crítica da prostitución, polos dereitos das lesbianas, pola liberdade sexual, contra a violencia, as agresións e o acoso sexual, será un obxecto de campañas e movilizacións. Es decir, bueno, todo isto que nos pode parecer unha obviedade, pero dende o nacionalismo galego sí que se conseguiu mostrar, ¿no?, como o patriarcado estaba. No existía en Galicia un matriarcado, es decir, no esa imaxe, ¿no? Bueno, as mulleres galegas son as mulleres, sí, son as mulleres fortes, pero son as mulleres que sufriron igual as discriminacións e que se opuseron a esas discriminacións socialmente, culturalmente e políticamente. Outra cuestión que tamén quería, que me parece moi importante destacar, cando analizamos a contribución desta relación, non, entre o feminismo e o nacionalismo, a importancia que tuveron as mulleres dedicadas tamén á literatura. Mulleres que tematizan sempre os problemas que sofren as mulleres e a cuestión da nación, e a cuestión, despois os vou a tratar para finalizar, e a cuestión de xénero, dende unha óptica moi propia. E claro, aí estamos tan acostumadas tamén cando, sobre todo, nos achegamos ao feminismo, que se poñan en valor moitas perspectivas como Virginia Woolf ou, digamos, alleas, e en poucas ocasións a ver como hai unha construción da propia literatura feminista e de nación galega en moitas autoras que, bueno, que agora eu xa non diría que son autoras novas, ¿no?, que son autoras consagradas, pero que sí, que nos anos 80 e nos anos 90 estaban facendo esa escrita dende, bueno, dende as marxes, dende construir un feminismo e dende construir a nación. Foi pouco, na inauguración de unha exposición sobre a memoria LGTBI na Galiza, que temos no Consello da Cultura Galega e que agora vai a empezar a percorrer os centros de ensino, pois estaban, digamos, os comisarios explicando a exposición, non sei, quisemos que tuvera, pois claramente, no, unha óptica galega, e había unha rapaza, bueno, unha muller que vía de Barcelona, galega, pero que traballara todos os anos en Barcelona. Entón, ela, como moi espontaneamente, comenta: esto todo dende a boa fe. Es que non tenía ni idea de que esas cosas tamén pasaban en Galiza. Ni sabía siquiera que a lei, por exemplo, contra a violencia de xénero galega fora anterior á catalana, e Sara foi o colmo e dijo: pero es que para nada, si pensaba que a lei catalana de dereitos das persoas LGTBI era a primeira do Estado, e non, fíjate, non por nada, que podría serlo. Pero esa óptica deformada é a que sempre mantemos. É dicir, unha óptica que nos ven moi de fora e unha óptica de que nos costa ter un marco de construción propio, evidentemente en diálogo cos marcos que nos rodean, en debate constante cos problemas, ¿no?, que temos, pois, como mulleres e homes en un determinado espacio xeográfico, pode ser Europa, o que podríamos despois, se queredes, entramos ao debate. Pero o verdadeiro, para min, hándicap cando nos enfrentamos a decir, bueno, que ocurre coa perspectiva
do nacionalismo galego, porque en moitas ocasións cando se escriben os grandes, bueno, os autores que escriben sobre o nacionalismo, estou pensando pues, no libro de Beramendi, as mulleres tamén aparecen como un engadido. Entón, tanto, se se fan estudos de nacionalismo como se fan estudos de feminismo, non vemos esa óptica propia do feminismo nacionalista galego, que eu, personalmente, creo que existe, que está aí, e que a desdibusamos porque descoñecemos as mulleres que estiveron aí facendo e descoñecemos os debates que se estaban dando sobre o acceso ás terras, a cotitularidade no Estado español chegou como un debate importado de Galiza. Se cambia a lei a nivel do Estado, pero por a presión que se fai dende Galiza co tema da cotitularidade, porque o noso Estado non era realmente pues, un problema que se entendera. E, bueno, acabamos despois asumindo que o Estado fai unha lei para que esa cotitularidade sea representativa e chegue a Galiza, cando as mulleres que o loitaron foron as mulleres do Sindicato Labrego Galego e as mulleres además que, bueno, que estiveron aí sempre defendendo viñan dende o nacionalismo e dende o feminismo galego. Eso podríamos bueno, pues, percorrer moitos dos temas centrales do que son, bueno, pues os dereitos básicos e fundamentais das mulleres, dende o dereito á liberdade sexual e reproductiva, dende o dereito ao acceso a unha vida libre de violencia ou dende, bueno, pues as cuestións de clase que tanto se teñen traballado dende o sindicalismo de clase. Por iso, coa idea de que podamos ter un debate e podamos un pouco falar máis do tema, eu quería rematar justamente coas mulleres escritoras, que igual sí que o aspecto que máis recoñecemos, non? Decir, o que, bueno, porque o acceso á escrita, a presencia nos libros, nos centros de ensino, igual que temos que recuperar ou recoller máis son aquelas pues, que traballaron no ámbito máis agrario, no ámbito industrial ou no ámbito do marisqueo, porque, bueno, as súas loitas, se non son recollidas nunha historia do sindicalismo, pues a verdade é que se difuminan, non temos acceso, quedan moi dispersas e moi atomizadas. Cambio, afortunadamente, bueno, pues as mulleres na escrita sí que creo que teñen máis permanencia. E temos unha tradición para min importante que Elena González, que é unha estudiosa de todas as mulleres galegas e ten este libro xa un pouco antigo pero moi sugerente de Elas e o paraguas totalizador, escritoras, xénero e nación, analiza todo ese surdir das mulleres escritoras dos anos 80 e 90 en relación co concepto de xénero e co concepto de nación, que me parece que é algo moi importante, non? Agora, de decir, sí, temos moitas mulleres escritoras, pero temos moitas mulleres escritoras construindo nación e con óptica propia, que iso nos tiene que es un paso máis alá de un sistema literario propio, non? Nacido cunha muller como Rosalía de Castro, pero construído con moita escrita de mulleres en unha reflexión sobre a lingua, sobre a nación, sobre o corpo da muller, sobre esa relación do corpo da muller coa nación. Bueno, eu creo que aí é un dos aspectos máis interesantes de toda esa escrita dos 80 e dos 90. E ela fai unha reivindicación, Elena González, de tantas veces leído e repetido poema de Sona Torres sobre as Penélopes e a liberdade, non? E ela fala de que a navegación significa claramente no reivindicar unha reivindicación da liberdade para experimentar, para ser e para pensar. E, bueno, o pon esa estela, no, que va dende Rosalía de Castro, pero que nos podríamos ver pues, en mulleres, por exemplo, como Elena Estévez, que recolle Margado Val, pero como mulleres represariadas, Maribí Villaverde, Teresa Albajar, tantas mulleres, no, que, bueno, pues María Miramontes,
convídevos a entrar a Fundación Alexandre Bóveda, ten un traballo boísimo feito sobre as mulleres non galegas, en moitas ocasións esquecidas, e justamente en todas as mulleres aparece claramente ese concepto de liberdade, non? De expresión, de ser. Deste xeito as Penélopes navegantes procuran naviarse seguindo o rumbo do sol na navegación sin amarres, como a balea, ou no mesmo feito de ser océano, unha procura de autodefinición. Navegar é, para estas novas Penélopes, saberse en independencia. Quero rematar con esta cita porque creo que a débeda que temos ca construción do nacionalismo que nos precedeu é coñecelo, recuperar non somente as voces das mulleres por ter esos nomes, sino para construir un marco de pensamento propio, que é o que máis me interesaba hoxe que debatiramos aquí. Eu me sinto bastante mal cando collo un texto, ¿no? E vexo que temos que asumir que aquí los debates que se estaban dando eran exactamente os mesmos que se daban, con todo el respeto, ¿no? As mulleres sufragistas anglosaxonas. Eran outros os debates porque en ese momento eran outras as necesidades, non sei se máis menos importantes, en todo caso eran os nosos e os que lles debemos, ¿no? A construción do que somos hoxe. Esa relectura que se nos solapa e que nos temos que intentar ver si Rosalía de Castro estaba na segunda, na primeira onda, si as mulleres irmandiñas estaban en la... No, é dicir, igual os marcos xerais son explicativos xerais, pero nós temos dinámicas propias que fan entender cales son os problemas reais aos que se enfrentaba o povo galego e como as mulleres, evidentemente, como parte desa sociedade, lle estaban dando unha resposta. Nós somos moi dados dentro do nacionalismo a ser acción, ¿no? De rúa e creación de conciencia nos espacios de loita colectiva. E eu creo que iso é moi importante, pero tamén é importante o espacio da construción de marcos comuns de pensamento, porque iso tamén é o legado que vamos deixando. E o nacionalismo, o feminismo galego ten uns temas propios, espacio propios e mulleres que enfrontaron os temas do seu tempo e lle deron solucións. E tamén nos legaron solucións diferentes. Pois a veces non se nos entende, bueno, nosotros queremos, como as mulleres da Marcha Mundial das Mulleres, os diferentes espacios nos que estamos as mulleres nos, digamos, nos partidos políticos ou nos espacios mixtos de debate, marcos galegos propios. E os marcos galegos propios son os que nos poden facer avanzar cara ao futuro, non reproducindo as ondas anglosaxonas do feminismo, sino recollendo estas mulleres e estas ideas que, como as Penélopes que recolle aquí Elena González, debaten sobre que é a nosa escrita, que é a nosa lingua e que é a nosa ansia de liberdade. Bueno, agardo non tervos aburrido moito. Este era o debate que quería que abríramos hoxe, porque se algo ten que ser un día da patria, parte da celebración, é orgullo do que fomos e tamén recuperación das voces que non solamente quedaron esquecidas, sino que claramente se silenciaron. Abrimos entón a quenda de palabras para quen queira preguntar algo ou intervir ou facer algunha reflexión. Visto que non hai moitas preguntas, eu teño unha que, bueno, é un pouco longa, pero a ver se me explico. O sea, son como dúas, a segunda encaixa co que falaches. A primeira é que, como es diputado do bloque, se crees que no proceso de creación dunha nación independiente ou con máis autonomía é necesario como a creación dun partido de dereita de nacionalista, como existe co PNV ou como existe como Junts per Cat e todos estes. E no caso de que sexa necesario, como encaixaría iso dentro como
do choque que ten a dereita co tema de aceptar o feminismo dentro dos seus ideais. Non sei se me explico. Sí, perfectamente. Nada, esa era a Esa era a pregunta. Vale. Eu creo que os partidos políticos son expresións das necesidades dun pobo. Se un pobo ten unha burguesía e esa burguesía se sinte vasca, se sinte catalana e va a defender unos intereses de clase, pois tendrá un partido nacionalista que defende os intereses de clase, por, digamos, ser un pouco clásica nos términos, ¿no? Pero se nos temos unha nación onde non existe unha burguesía que se sienta galega e que, por lo tanto, defenda os seus intereses de clase dende ser galega, non creo que se pueda crear de unha forma ficticia unha organización política que o represente. Entón, se a historia do nacionalismo galego é unha historia de clase, é porque o povo galego, bueno, se arrebatou moitos instrumentos de creación ou de desenvolvemento económico. Se poden pensar nacións con partidos políticos desde a esquerda? Por que non? Por que se tiene que construir unha nación desde, supostamente, unha organización política de dereitas? Vamos, é unha pregunta que tedes pensado moito sobre o tema. Non ves o que ese é o problema. Que os intereses daqueles, entonces, me podes contraargumentar, bueno, pero, por lo tanto, si se fai da esquerda, sempre va a haber unos intereses que non van a permitir. Bueno, entonces es como negar que va a poder haber una liberación, ¿no?, de las personas, no sé, antes llamadas clases traballadoras, o sea, creo que precarias, es decir, no estamos asumindo a posibilidad de que tengamos una vida mellor e que dende a esquerda se vayan a transformar as nacións. Intentar proxectar modelos das nacións é como pensar eso, o feminismo noso dende a óptica de los debates, non sei, do Londres do 19, que eso, que pode haber interdependencia e aprender de proxectos comuns ou de sí, pero non significa que as cousas teñen que ter unha lógica no espazo non sei, territorial, quero decir, pero territorial non quero decir da terra, do que te une, non a esa terra. E a outra parte da pregunta é: poden os partidos de dereita ser feministas? Non sei, poden serlo. A ver, parece que non, pero se empeñan en decir que sí, porque entraríamos a debatir en que é o feminismo, non? É algo máis que unha igualdade formal. Entonces, se algo máis que unha igualdade formal, bueno, pues hai cuestións que necesitan claramente pues, unha óptica de esquerdas e de cambio radical e social. No. Alguna intervención? Non tiene que ser pregunta, eso es un comentario, es un debate. Pois eu, por falar, porque me apetece falar hoxe. Nada, creo que puxeches en riba da mesa unha cuestión bastante importante para pensar un pouco o que comentabas, non? A construción dun marco histórico e teórico nesta organización, e si é certo que non é algo que estiveramos atendendo, unha cuestión que descuidamos un pouco, e eu creo que tamén se deberían implicar os homes, porque moitas veces nos debates ou cando facemos formacións máis a nivel teórico, nesa parte histórica tendemos a esquecer as mulleres, e só se nomea esa parte de igualdade e feminismo cando son debates explícitamente feministas. En ningún espazo máis se nomean a mulleres, se visibiliza a súa loita, entón eu creo que hai que extrapolar máis as cuestións feministas non só a Asamblea de Mulleres, senón o conxunto da organización, porque é unha cuestión que vai máis alá e que abarca moitísimo máis, e como xa ben dixeches, tivemos
unha parte moi importante na historia do noso país, na construción do ideario nacionalista, entón, para darlle visibilidade, temos que participar todos e todas. Sí, eu estou de acordo e non solamente na construción dende a nosa organización, sino un pouco máis alá tamén. É dicir, é increíble cando eso, te chegas a, sabe, o digo, a un libro que supostamente era sobre a Galiza feminista e pero isto, o sea, onde está Galiza aquí? É dicir, nas últimas páxinas como que asumimos os debates que se estaban dando en outro sitio e non se podían dar ao mesmo tempo e non se podían dar noutro sitio tamén porque aquí se estaban dando, porque sempre é algo, ¿no?, como que ven de un lado para outro. Entón, é certo que nos descuidamos, creo que tamén organizativamente, pues unha parte importante que é a formación, que é a nosa historia, cales son os debates fundamentales que nos sucederon aquí, porque igual, non solamente o que comentaba o compañeiro, pues, pensemos, bueno, que porque non temos unha organización de dereitas nacionalista, pero eso tiene unha historia e tiene, o sea, non é porque sí, es decir, corresponde a unha situación do país e aos nosos intereses, non? De, bueno, de grupos importantes españois sobre o país, non? E sobre, bueno, os recursos económicos do país, sobre o que literalmente é unha expropiación dos recursos. Claro, o non coñecemento diso moitas veces nos leva, e a xente moza o podemos ver, a que, non sei, a veces funcionamos como se fóramos, no sé, un barrio de, non sei, non se me ocurre, de lavapiés, o que sei, algo así. E el funcionamento, por exemplo, de Abel Caballero nesta cidade es un exemplo absolutamente clarísimo, ¿no? En calquera das, dende o Entroido ata, que sei, que pregoiros están, que colas se fan, que enfoque se dá, que se trae, que se prioriza. Bueno, si ahora un concerto gallego, ¿no? Por exemplo. Entón, eso, claro, eso crea cultura, e a cultura crea un marco de pensar. E tú creas na Diputación unha escola de feminismo e solamente veñen xente de fora, única e exclusivamente, nacionalistas vetadas. E claro, que marco é el que se nos impone? Sempre o mesmo. É dicir, aquí non houve debates, non houve mulleres que non solamente escribiron, é dicir, traballaron, transformaron, proxectaron, debatiron, traballaron nos sindicatos, propuseron. Pero claro, se eso é o que ti estás proxectando, bueno, a xente non o va a descubrir así, simplemente que, bueno, non temos aliadas e aliados nese proceso, e o que se importa é un, bueno, pues un marco, digamos, coñecen o resto do Estado, pues Antía Cal, pouco, non? A María Miramontes, pues non. E bueno, a esta señora pues non a conocíamos nós, pues imagínate, pues además, pues nada, cero. E eso en reiteradas ocasións. En cambio, nos sí que abrimos constantemente as portas, igual por unha comprensión errónea do que significa o diálogo, ¿no? Porque o diálogo é entre dúas partes. Si ven unha parte que sempre a que fala, eso se chama monólogo. Non hai diálogo, non hai intercambio de ideas. Eu creo que aí se dá, tanto no ámbito que nos falta seguramente formación, totalmente de acordo, pero a un ámbito máis xeral. Eso é o que pasa pues, no sistema de ensino, o que ahora tenemos unha optativa que es, imaginemos, non sei como, historia, non sei, xeografía de Galiza. Como que é optativa? É dicir, igual necesitábamos que fora unha parte do temario que se está dando. Eu, por exemplo, esta é unha pequena anécdota, pero este ano na graduación do meu instituto, claro, os rapaces de segundo de BAC, así como un grito de guerra, tenían viva la Pepa. La Pepa, entendes? Es esa perspectiva con la que nos, entiendes, acabamos segundo de bacharelato, con esa constitución de 1812, creo. A ver, venga, pero ¿qué es esto? Viva la Pepa. Claro, pero eso é unha forma, ¿no? Es decir, como si realmente as vidas nas de galegos e galegos actuais le debiéramos moito
a esa magnífica, ¿no? O sea, todos conocemos Constitución donde estaban además unos señoros, todos, o sea, que respondían a unos estamentos sociales determinados y con los intereses de clase, vamos, eso sí que hay intereses. Y claro, eso significa que, como pensar que aquí no estaba pasando nada. Estábamos eso, nosotros estamos aquí como una especie de espectadoras de lo que ocurre. Entonces, que vengo y es, pues, que más que esta señora Mari Wollstonecraft, que estaba ahí ella pensando tanto, vale, a tope, pero non estábamos aquí esperando a ver o que ela pensaba, mas entre que non teníamos novas tecnoloxías, mas éramos cando isto chega a Galiza, como se dan os debates e que con que perspectivas, e iso a nos falta porque non tivemos os espacios e os foros para que eso fora debate e o pudiéramos proxectar. E dice, bueno, vale, eso pasou fai moito tempo, pero se vamos aos anos 70, aos anos 80, eso sigue siendo una constante. Solamente igual nos círculos máis cercanos nacionalistas pues coñecemos a determinadas mulleres e determinadas asociacións feministas. Si non miramos cara a outro lado, eu agora, bueno, pues recientemente, como aí no Consello da Cultura Galega estamos con el tema na comisión de identidades, co tema da memoria LGTBI, claro, Daniela Fernández, que acaba de sacar un libro, compañera do BNG, como sabedes, ¿no? que leva o tema das novas das identidades, vamos a decir novas. Claro, decías, es que tú coges cualquier libro do Estado, calquera, da igual, es Madrid, Barcelona, Valencia, esto nada, pues Euskadi de vez en cuando, nada, o sea, nada, ni la manifestación de Vigo, nada, es, o sea, literalmente es un borrado absoluto. Y esto nos pasa reiteradas en la mayoría das ocasións. E a veces o detecto, pues claro, das cosas que sabes, ¿no? O que máis coñeces, dices, vas a un libro de violencia e sabes que a liga non aparece, que nunca. Por qué? Porque es como si non existira, porque hai unha non mirada cara a nós. Pero non llevamos a botar a culpa aos que non miran, non, porque nós non nos miramos, non nos referenciamos. En cantas espazos, por exemplo, se falamos de violencia, se fan agora as jornadas sobre a lei integral e os anos que cumpre e o pacto de Estado, pero non sobre a nosa propia. E iso fai que moita xente, pois igual, incluso que traballa nun cin ou onde sea, non a coñeza. E sobre eso, pois a cotitularidade agraria pasará 10 anos e de repente teremos Alzheimer, as que xa vivimos eso, e quen, bueno, pues quedará como que foi algo que chega de onde o Estado a Galiza e non como unha loita do Sindicato Labrego Galego, casi en solitario, para que eso se recollera. E sobre isto, bueno, pues temos moitas máis cuestións. Que isto non se arregla solamente con datos, sino a veces cambiando a óptica. Eu sei que é moi difícil cambiala, ¿no? Pues, o caso de Vigo é un exemplo. Es decir, como darse con un muro moi complexo donde sempre hai unha óptica clara que, bueno, que venga aquí a desgrelarnos un pouco e se eso poñemos un engadido. E, bueno, veía outro día as críticas sobre que o Museo do Pobo Galego por parte de xente de fora pues este rotulado en galego, todas estas cuestións que nos parecían superadas e que son como moi obvias, pues imaginemos al respecto, ¿no? De intentar, pues eso, poñer, más allá de poñer en valor, que es unha frase que utilizamos moito, y construir un marco compartido sobre a importancia de as transformacións que se levaron adiante pola loita das mulleres galegas que tiñan non solamente perspectiva de xénero, sino tamén perspectiva de nación, que eso é algo fundamental que nos falta. O que nos falta, non sei se isto é un pouco tráxico, no, pero que a veces non poñemos aí pues todo, entonces, a veces cuando se dan debates, decir, bueno, o ano pasado todo el debate sobre qué ocurre con Dona Emilia, vale, sí, ¿qué pasa? Pues claramente que ela, evidentemente, por moitos debates, pues, podríamos entrar a dar si es feminista ou sobre violencia, tal,
Y luego creo que no puedo decir es que tenía una perspectiva, vamos, nin galeguista, ¿no? Es decir, un desprecio claramente de clase y tamén de procedencia, ¿no? Por moito que es unha especie de loa que falaba dos pazos e as de pobres, sí, pero bueno, es un costumbre, bueno, sería otro tema, yo, que o libro de Pilar García Negro explica maravillosamente sin que... ¿Qué ocurre? Que cuando se escribe, ¿no?, desde esa perspectiva de fuera, dices, bueno, es que es el mismo debate el de Emilia Pardo Bazán y la Rosa de Castro. Pues no, la forma de enfocar os problemas desde logo que non é a mesma, ni a solución que se dá, ni lo que se está poñendo a debate. Bueno, me enrollé aí moitísimo. Alguén máis quere intervir? Se non fechou con un tema e... Vale. Nada, referente a que acabas de explicar sobre as mulleres escritoras e sobre como debemos coñecer as nosas referentes, porque ao final non coñecemos as mulleres que traballaron antes que a nós nestes temas, pero incluso ás veces as figuras que sí que coñecemos como Rosalía de Castro, que está, o sea, unha figura super mitificada e moi deturpada, como incluso a esas figuras hai que volver a revisitalas para coñecelas ben, porque, o sea, o caso de Rosalía de Castro é que houbo unha especie de interese por elaborar unha imaxe da nación galega máis pois centrada na figura da nai protectora e desa espiritualidade, dese espírito vitimista ou que logo lees a Rosalía de Castro e dis, en que momento aparece isto, porque Rosalía de Castro era unha muller que escribía cousas verdadeiramente revolucionarias e que é a base da nosa poesía actual. Entón, por que houbo estes intereses por parte tanto do nacionalismo galego máis patriarcal, por así decirlo, que é bastante debatible, pois figuras como Manuel Murguía, que era o seu marido, porque houve interese desde esa parte e logo dende o conservadurismo e a dereita de quitar desta figura todo revolucionario que ten, que ao final é iso, e tiveron que ser as mulleres estudosas e as mulleres literatas as que colleran a Rosalía, reivindicasen que era unha muller nacionalista e feminista e que poña sobre o papel os intereses das clases traballadoras galegas e de como elas colleron esa figura e converteran nun símbolo de loita e de como foi moi importante para as escritoras dos 80 e 90 que fala Elena González. Eu creo que, a ver, o patriarcado sempre está funcionando, ¿no? Es decir, eso estás así, se va readaptando y se va, es decir, no iba a aplaudir coas orellas, oye, es estupendo, magnífico, tengo aquí unha señora que es revolucionaria, que está pedindo a xustiza pola man, que, es decir, no, o sea, es moito máis asumible, bueno, pues unha cosa máis edulcorada, ¿no? Pues fíjate, pobre chora, ten pena de usar os ríos e as fontes, es decir, eso puede asumilo y no puede asumir a outra, pero eso, bueno, lo podemos ver non solamente con Rosalía, sino con, bueno, con moitísimas figuras, ¿no? Estaba pensando, por exemplo, Esteban María Casares, Marusa Mayo, eu do clase a un bachillerato de artes, nunca ven a Marusa Mayo, cero, y en caso de conocerla es por con quién estaba liada. Entonces, claro, dices, no, el patriarcado siempre va a poner, bueno, es decir, estoy viendo ya a Frida Kahlo y eso compartimos todas las mulleres del planeta, ¿no? Asumir más esa imagen de bueniña de Frida Kahlo que una tipa, bueno, pues con amantes y haciendo lo que le da la gana. Es decir, no, era moito mellor, pues una imagen que se amolde edulcorada. Si a eso ya engadimos, claro, que nos vivimos o patriarcado y vivimos ser una nación explotada y sin Estado.
a combinación, bueno, para Rosalía era bastante complexa, ¿no? É dicir, era, bueno, vender unha imaxen, eu creo que incluso casi a súa potencialidade era tanta que non se podía, digamos, calar, ¿no? Sino que os temas, entonces, cuando las revisitas dices, pues fíjate, ¿no? Pues que décadas antes de Virginia Woolf era aí argumentando que difícil é para unha muller vivir da escrita, antes que Pardo Bazán, bastante antes, no decir, claro, porque ela no podía, porque era, o sea, las concesiones, no, pero aún así mantendose forte, o sea, as cosas que di a respecto de, bueno, do Estado ou de Castel, é dicir, vamos, a súa obra seguramente que todas a coñecedes moito mellor que a min, é dicir, que a súa potencia non pudo ser de alguna forma calada e aí se convierte en un referente que afortunadamente é rescatado, pois digo, bueno, hai que rescatar moitas máis mulleres porque a nación non solamente se fai desde as mulleres que están en primeira línea, que sí, sino as que están en segunda, en terceiras, en cuartas líneas, en los palcos de butacas, as que non están, decir, as que son anónimas, es decir, todo eso é tan importante como Rosalía, porque sin todas esas non hai nación. A mí me gusta moito esa idea. Outro libro que vos recomendo es el de África López Souto, Mulleres que nos dan que pensar, porque tamén aí fai un recorrido, ¿no?, por todas as mulleres galegas intentando poñerlas en debate coas mulleres de esa época, ¿no? Foi unha cosa así, bueno, bonita, y vemos, bueno, que aquí nosotros tenemos mujeres de todo tipo, es decir, desde las que navegaron, las que mandaron, es decir, y todas son importantes, sí, porque todas construyen. Y a veces cuando decimos, bueno, es que tenían igual imágenes que venían muy de fuera, a veces son lecturas que nos también facemos. Incluso cuando leemos a Concepción Arenal, bueno, yo creo que una mujer que tiene una cosa muy universalista, porque bueno, es una mujer que realmente ya está debatiendo pues a un nivel como si fuera Rousseau, como si fuera Kant, y bueno, igual no trata de esa cosa, pero si habemos en contexto, está falando y está preocupada por as mulleres da súa época, por as mulleres do cárcere de Coruña, por as mulleres concretas e como poder chegar a elas. É dicir, que a veces tamén nós temos, cando vamos un propio marco de lectura, que non deixamos ver que sí que estaban, bueno, igual non compartimos a óptica que teñen, pero sí que estaban, nadie fala flotando, todo el mundo está amarrado a terra e sobre os problemas reales que estaban vivindo. Entón, eu creo que aí, ese sí que é un espacio donde, bueno, as propias institucións galegas que temos teñen a obliga de contribuir a que ese marco exista, porque que senón, no como unha cosa así, porque a mí me guste lo pasado, sino porque si no, no podemos proxectarnos no futuro. Parece que estamos inventando, ¿no?, o faro de Fisterra sempre, e non, é dicir, temos que estar e aí eu creo que todos os espacios nos que estemos como nacionalistas tenemos que contribuir e que verlos desde aí, intentar, non sei se opoñernos como tal, a decirnos que non hubo 3 olas del feminismo aquí, o decir, bueno, en todo caso o feminismo galego tiene historia y no necesita que nos cuenten la historia del anglosaxón y despois a ver dónde nos incorporamos, porque nuestros debates estaban aí, as necesidades das mulleres estaban aí de subsistencia e aí, en esas necesidades, as mulleres galegas estiveron pateando o país, dando mítines, buscando asociacións e intentando mellorar as condicións de vida das mulleres e dos homes da súa época, que eso é realmente o activismo. E, bueno, esa era un pouco a idea coa que me gustaba que hoxe nos fóramos, que me parece que é unha idea, bueno, que nos falta e que además a veces como que non é que nos falte orgullo, pero bueno, no, temos moitas, moi silenciadas e a veces nos mesmas temos unha parte de responsabilidade por non proxectalas, por non estudialas ou porque non estén aí
aínda que sexan del palco de butacas, nos dá igual, porque todas as filas son importantes para construir. Bueno, se ninguén ten ningunha intervención máis, damos por pechado o acto e moitas grazas a todas por asistir. Animámosvos a que participedes no resto de actividades da Semana da Patria. Este xoves ás 8 hai un acto público do bloque na Alameda de Santiago, Praza de Santiago, bueno, na Alameda xunto ao monumento de Curros Enríquez. E nada, e a participar tamén o 24 e 25 no festival e na manifestación nacional o 25 de xullo en Compostela. E nada máis. Gracias.